Ciencia de ida e volta. O último informe especial do Panel Intergubernamental sobre Cambio Climático coñecido como IPCC deixouno claro. A situación dos océanos é crítica. Cada vez son máis cálidos, máis acedos e menos produtivos. Por iso, cada 8 de xuño lémbrase a súa importancia coa celebración do Día Mundial dos Océanos. Este podcast forma parte do Plan Ciencia de ida e volta da Unidade de Cultura Científica e da Innovación da Universidade de Vigo, que conta coa colaboración da Fundación Española para la Ciencia e la Tecnología. Eu son Laura Veiga, de Ciencia, e por parte da Universidade de Vigo temos a Elena Ojea, que nos vai falar da conservación dos océanos. Que tal? Hola, moi ben, Laura. Bueno, ti és a autora principal do capítulo que está dedicado aos ecosistemas oceánicos e costeiros, así que contanos cales son as consecuencias máis directas do quecemento global nos océanos. Bueno, pois por primeira vez estamos vendo impactos nos océanos que non viramos antes. Nestes últimos 10 anos vemos que hai ecosistemas como os arrecifes de coral con episodios de blanqueamento de corais por causa sobre todo do aumento da temperatura do mar e por olas de calor. Son episodios cada vez máis frecuentes, máis intensos. Estamos vendo eso tanto en corais como outros episodios de mortandade, degradación de hábitats en pradeiras mariñas, en bosques de macroalgas. En xeral, unha das mensaxes é xa estamos vendo impactos importantes nos hábitats. Cecais outra cousa que podería destacar cara ao futuro. Nestes informes do IPCC miramos a distintos escenarios de emisións no futuro para comparar os impactos que teñamos se seguimos este camiño de emisións ou este outro, non? Cando nos poñemos nesos escenarios futuros, vemos claramente, agora hai evidencias claras que os arrecifes de coral van a estar moi degradados xa a mediados deste século. Estamos falando dentro de 30 anos. Bueno, sabemos que hai especies que van chegar aos seus límites de tolerancia, son especies formadoras de hábitats, entón, bueno, xa sabemos que vai haber cambios bastante importantes que muden os ecosistemas mariños. Claro, que cando falamos de todo isto non é só como afecta directamente as especies, senón tamén os lugares onde viven. Claro, eso é moi importante, sí. Por eso é tan importante ter unha boa biodiversidade, unha alta biodiversidade, un bo estado de conservación nos ecosistemas mariños, porque desa forma son máis fortes para afrontar os impactos do cambio climático, que poden ir a diferentes especies, pero podemos ter outras especies que consigan facer esa función e recompoñerse. Entón, unha das cousas que vemos é a importancia da conservación mariña, por exemplo. E algún exemplo destas especies como que consiguen recompoñerse? Poderías darnos? Bueno, a ver, exemplos concretos non teño así na punta da lingua, pero a lógica é que hai especies que son máis afíns a temperaturas quentes. Por exemplo, podemos ter peixes que están máis acostumbrados a vivir en augas quentes nunha determinada latitude, ou corais que aguantan máis. Eses van a aguantar máis que outras especies de augas máis frías. Entón, nunha localidade onde temos unha mezcla de especies con diferentes afinidades, por exemplo, van a ser estas especies que son máis afíns a auga quente, as que aguanten mellor. Mencionabas antes tamén este punto de non retorno. Que significa isto? Bueno, con punto de non retorno nos referimos a que chega a un punto no que un ecosistema deixa de ter as funcións que levaba facendo. O ecosistema pode seguir o seu curso, pero noutra dirección. Isto é dicir, pode haber cambios estructurais nas especies que forman parte do ecosistema, relacións entre as especies. Isto implica, moitas veces, se pensamos en nós, implica que o mellor os servizos dese ecosistema van mudar. Se falamos que unha pradeira mariña alcanza un punto de non retorno, pois esa pradeira mariña pode que no futuro non sexa un hábitat no que poda haber postas de especies que consumimos ou outros exemplos, non? Claro. Ademais, tamén está demostrado que o cambio climático empeora os impactos de outras causas como a contaminación, non?
Claro, aquí falamos de impactos acumulados. Sempre, exacto, o sea, pode verse dende diferentes ángulos, pero o cambio climático amplifica outras causas, outros me salen palabras en inglés como estresors, ¿no? Outras causas, outros impactos como a contaminación mariña, que xa este un hábitat ou unhas especies degradadas porque estamos pescando demasiado non de forma sostible ou porque está habendo contaminación dende terra ata o mar. Todo eso fai que esos lugares, esos hábitats mariños sexan máis vulnerables ao cambio climático. Entón, cando chegan cambios graduais como aumento de temperatura ou cambios bruscos como vagas de calor, vai reaccionar moitísimo peor no senso de que vai ter impactos moito máis grandes por culpa desa degradación. E supoño que cantos máis impactos se acumulen, digamos, antes se alcanza ese punto de non retorno. Exactamente, sí, eso, de feito, por aí van un pouco as recomendacións que facemos no capítulo, que unha das recomendacións máis básicas non só do noso capítulo, senón de todo o informe do IPCC, a conservación do 30% do espacio mariño e do espacio terrestre para o ano 2030. Se quere ampliar todo o ámbito xeográfico que está protegido da natureza con medidas de conservación efectivas, porque, por un lado, esta conservación fai máis fortes os ecosistemas, evita outras causas de impacto, como contaminación, usos non sostibles, e fai que poida reaccionar mellor ao cambio climático. Claro. Xa que mencionas todo o informe, cal crees que é o maior valor que aporta o IPCC? Digo, porque claro, hai capítulos que son moi diferentes entre sí, pero que ao final se engloban todos dentro desta conservación. Sí, a ver, como sabes, hai 3 grupos de traballo no IPCC. Cada grupo de traballo fai un informe. O grupo de traballo 1 fixo o pasado agosto, publicou o informe sobre a evidencia as causas físicas e químicas do cambio climático para entender un pouco todo o mecanismo, ¿no? Polo que acontece o quencemento e outros acidificación, etc. Logo, o grupo 2, que no que eu traballei, publicou o informe en febreiro deste ano. Neste informe centrámonos nos impactos en adaptación. E o grupo 3 publicou o informe fai unhas semanas sobre mitigación, sobre como reducir emisións. Entón, volvendo a toda a pregunta, cada informe ten un foco, ¿no? Pero no meu informe, no que eu puiden traballar do grupo 2, hai unha mensaxe moi clara que transcende os capítulos. Por un lado, a importancia de seguir un camiño de emisións máis baixo, porque, bueno, como estábamos falando, os puntos de non retorno se alcanzarán moito máis tarde, se deixamos de emitir gases de efecto invernadero dunha forma drástica. Nos dá máis tempo, temos máis tempo para reaccionar, os ecosistemas teñen máis tempo para reaccionar. Entón, ese é algo que afecta a todo, tanto a pobreza, a adaptación nas cidades, no océano, nos bosques, unha clave, ¿no? Básica, tan fácil, tan sinxelo como eso. Con menos emisións temos menos impactos, está totalmente demostrado. Logo, aparte de eso, digamos que neste informe tamén demostramos a vulnerabilidade que hai cara aos impactos de cambio climático cando pensamos nas persoas. Hai desigualdades sociais e económicas no mundo, entre países, pero tamén dentro dos países. Bueno, poñemos unhas cifras a ese número de persoas vulnerables e se demostra que hai esa injustiza climática de que os máis desfavorecidos, os que están en peor posición para respostar, están recibindo os peores impactos. Eso é unha das mensaxes principais deste informe. Claro, como comentabas, os impactos tamén se diferencian moito segundo o lugar de onde falemos. Entón, en concreto, en Galicia, como pode afectar todo isto? Bueno, no caso galego,
A ver, bueno, primeiro decir que o informe non baixa a escalas tan pequenas, non? Claro. Entón non temos, digamos, un capítulo ou unha tabla ou algo de Galicia, é un pouco complicado chegar a dar recomendacións locais, pero bueno, un pouco basado no que vimos e basado no que sabemos pola ciencia que é publicada. Galicia está nunha das rexións máis temperadas e vai recibir impactos importantes que dependendo dos recursos nos que estemos pensando poden ser máis intensas ou menos. Por exemplo, se pensamos na actividade pesqueira, pois parece que o impacto principal vai ser a hora da actividade, é dicir, van a aumentar o número de eventos extremos no mar, oleaxe, intrusión do mar na costa, eventos extremos que antes acontecían cada 50 anos, agora van a acontecer o mellor cada ano. Estou recordando as cifras de memoria, non? Pero son cambios así moi bruscos, non? De frecuencia. Se espera que eso afecte bastante a actividade no mar, tanto a pesca como o transporte marítimo e a infraestructura costeira. Que pasa? Logo, por exemplo, no tema da pesca, sí, evidentemente, xa se están ver impactos, xa se están vendo impactos en especies marisqueiras, etc. Pero, bueno, hai moita incertidume porque Galicia é unha zona temperada, chegan especies de auga máis quente, tamén a flota galega desplázase a moitos lugares, nos estudios globais que temos, digamos que Galicia non é un dos lugares peor parados no senso de que vaya a disminuir a produción pesqueira nunha porcentaxe moi alta. Ahora ben, estando non tan mal situado a nivel global nos estudos, xa che digo, a nivel local sabemos que hai todos estes impactos que hai que ver como repercuten ao final, pero a parte boa é que xa sabemos, digamos, o que nos afrontamos e se facemos unha planificación ben feita, tendo en conta estes impactos, pois se poden reducir bastante. Supoño que aquí entra un pouco o tema da investigación local, porque a parte global é moi importante para saber en que puntos poñer o foco, pero a investigación local tamén pode aportar moitísimo estar máis preto do que ocorre. Sí, exacto, estou totalmente de acordo. A investigación local é fundamental, que, bueno, refírome a local con que está estudando este eido. En realidad, esa investigación ten un impacto internacional igual. Pero é moi importante, sí, porque, bueno, nos permite achegarnos a saber escoller mellor as accións, porque, bueno, se estudia a nivel local eses impactos, no, das accións, das respostas, etc. Sen olvidarnos tampouco do coñecemento local do sector mariño, o coñecemento local ecolóxico dos pescadores, das mariscadoras, da xente de aquí, que é clave tamén para desenvolver medidas de adaptación. É clave ter en conta ambos tipos de coñecemento. Eso tamén é algo que se recalca moito no informe. Claro, sí, isto falase moito, que non se pode facer ciencia nin investigación apartados da sociedade e de onde se vai aplicar esa ciencia. Claro, sí, eso é fundamental. Falabas antes tamén da adaptación da pesca, sobre todo de prácticas como a sobrepesca, que non son tan sostibles. Entón, como se poden adaptar este tipo de sectores aos resultados que se ven no informe? Ben, pois, no caso da pesca hai moitas medidas, pero digamos que unha medida clave, por un lado, é que poder facer unha xestión adaptativa, é dicir, ter unha información científica boa de monitoreo de como están os recursos, como están as variables climáticas para poder dar resposta a esa realidade rápido, e non sobreexplotar nun lugar ou mellor onde se está perdendo unha especie porque se está desplazando e non estamos axudando a que se recupere. Entón, para eso fai falta unha interacción moi grande, apostar por esa conexión entre a xestión e a evidencia científica. Parece moi evidente, pero agora mesmo a xestión da pesca non hai tantas iniciativas que teñan en conta escenarios a futuro de cambio climático e precisamente os impactos de cambio climático. Entón, isto é bastante importante. Logo, outra
outro dos temas que se está falando para a pesca, sobre todo a pesca de altura, é chegar a acordos internacionais de pesca. Isto tamén é moi importante porque estamos vendo as especies mariñas, isto é un dato medio, pero se están a desplazar 60 km por década cara aos polos de media. Entón, podes imaginar que os stocks mariños de peixe se están desplazando. E o mellor entran en augas onde non temos xurisdicción ou non temos acordos ou ao revés, non? Entón, é fundamental que existan acordos internacionais para evitar que se sobreexploten as especies mariñas. Claro, supoño que o IPCC tamén ten, o sea, que aporta o seu valor a estes acordos internacionais, porque cada país ten as súas prácticas e as súas políticas e non sempre coinciden, entón non é tan sinxelo chegar a acordos internacionais. Sí. Claro, unha das cousas curiosidades do IPCC que a min me gustou descubrir de dentro é que, a pesar de que, bueno, sabes que todo informe con eses, non sei se son 16 ou 15 capítulos, o fan científicos e científicas de todo o mundo, non? Dunha forma altruista, porque non cobramos, dunha forma moi profesional, logo deses 16 capítulos faise unha síntese para a toma de decisións, a síntese para os tomadores de decisións, os políticos. Entón, esa síntese é un texto máis pequeniño que se eleva a Nacións Unidas para ser leído palabra por palabra con todas as delegacións de todos os países da ONU. En este texto sí que é unha colaboración porque está basado no informe, pero os países poden comentalo ou poden pedir que se relaxen algunhas expresións ou poden estar... Bueno, hai un intercambio, ¿no? Entón, aí sí que, digamos que unha vez que se aproba ese texto final, o resumo para tomadores de decisións, xa é un primeiro compromiso, porque é algo que todos os países da ONU aprobaron e que están asinando e que lles está chegando. Entón, por eso o IPCC ao final ten bastante impacto. Ainda que nas novas nos chegue que hai moitísimo que facer, é totalmente certo, pero tamén a mí me gusta ver a outra cara que o que se está conseguindo. E con estes informes de IPCC consíguese que se involucren os gobernos e que se fagan cousas así. Claro, non só sinalar todo o que falta por facer, que xa sabemos que é moitísimo, senón tamén pois intentar ver o bo que xa se conseguiu e o que se está facendo agora. Claro, a ver, un pouco para dar pulo a todo, non? Porque o discurso de victimismo non leva a ningún lado. É un pouco complexo, porque no tema do cambio climático é todo tan... É moi drástico realmente. Hai xente... O sea, eu teño compañeros que traballan que teñen, bueno, ata problemas mentais, porque é como ser un pouco como un médico que se enfrenta todos os días á enfermidade, ¿no? Aquí estás vendo que, oi, os corales agora non chegan a 2050, ostras, ou non sei, son temas que están cada vez máis cercanos a nós. Entón, bueno, sí que fai falta esa reacción e poñerse, facer moito máis, pero, bueno, a conciencia é moi grande nas diferentes xeracións de xente, a evidencia científica é abrumadora, bueno, os países están escoitando, a ver, o terceiro informe do IPCC de mitigación menciona que aínda estamos a tempo. Temos unha marxe ao mellor de 5 ou 7 anos para revertir, meterlle caña, se pode decir, ¿no? a resposta, pero parece que estamos a tempo de conseguir bastante. Supoño que non é doado a nivel de investigación ver todos eses resultados e ver que a nivel internacional pois non se fai tanto como sería necesario ou non a velocidade que nos gustaría. Sí, é complicado. A ver, eu creo que forma parte da condición humana, quero decir, hai
sabemos moitas veces cousas que hai que mellorar a nivel internacional ou cousas que non entendemos, como a guerra actual, por exemplo. É moi frustrante neste traballo, neste tema, por suposto que tamén. Pero, bueno, a min gustame centrarme na parte positiva, aínda que hai que meter moita presión. Neste informe falamos de cambios transformativos, xa non tanto que a sociedade teña que adaptarse, sino que se ten que transformar. Temos que ter novos sistemas máis equitativos, temos que ter máis xustiza social. Bueno, falamos dunha transformación social para afrontar o cambio climático, aínda que teñan que respostar os políticos, chegar a poder recomendar dende a ciencia este tipo de accións, pois é reconfortante tamén, porque estás vendo, bueno, estás vendo como que solucións hai, e que hai que apostar moi alto por aí. Entón, bueno, a min, como decía, gustame centrarme no máis positivo, e se miramos un pouco cara atrás, en retrospectiva, cando se fixo o informe do IPCC do 2007, que foi o que ganou o Premio Nobel da Paz, nos escenarios a futuros que tiñan, un dos escenarios que se tiña como posible era un aumento de 6 grados de temperatura a fin de século. Bueno, ese escenario hoxe en día xa non o temos como posible. Entón, que estamos falando de unha supercatástrofe ou unha catástrofe? Bueno, a ver, é un pequeno avance, obviamente fai falta moito máis, pero a min gustame ver o que temos mellorado tamén en conciencia da sociedade, etcétera. Genial, pois nada, moitísimas grazas primeiro pola túa labor de investigación e segundo por vir aquí a divulgalo, que tamén é fundamental. Bueno, moitas gracias a ti, un placer. Ciencia de ida e volta.